A Asociación Galega para o Acompañamento Persoal e Educativo, o Ágape, sacará este sábado a súa tenda solidaria á rúa, cun mercado na Avenida do Marecón. Varios expositores instalaránse no cruce coa Rúa Peonil e ofrecerán artigos do máis variado, dende artesanía e complementos ata xoguetes ou adornos de xardín. É unha iniciativa máis dentro da nosa asociación para intentar conseguir fondos que podan repercutir no benestar das familias que nos estamos atendendo, son familias vulnerables. No mercadiño vamos a ter un poquinho de todo, vai a ser este sábado 28 ás 10 da mañán, de 10 a 2 imos estar abertos. Entonces aí hai produtos de diferentes tipos, hai artesanía feito por persoas locais daqui de Ribeira e da zona. Temos tamén algúns xoguetes, digamos, que os nenos neurodiverxentes suelen necesitar para manexar un pouco o estrés. Temos tamén moitas cousas que representan a tenda solidaria, produtos artesanais de ganchillo, colchas, sexéis, bolsos, complementos. Temos cousas novas tamén, vai haber maletas, libros, un pouco de todo. Dende o Concello de Ribeira, que colabora na organización da iniciativa, animan á cidadanía a facer gala da súa solidariedade, aportando o seu grande area a esta entidade que traballa en favor dos máis vulnerables. Como concejal de Servicios Sociales, pues agradecer esta iniciativa, animar a todos los vecinos y vecinas de nuestro municipio y de concellos adyacentes a que se animen a venir este sábado, valorar ese tipo de iniciativas y como concejal de Servicios Sociales también decir que tenemos un tejido asociativo que cuando hay que ayudar, cuando hay que estar ahí a favor de personas, familias vulnerables, pues ahí lo tenemos y es de agradecer, igual que la asociación Ágape. Colaboran tamén na organización deste primeiro mercado solidario a Academia Liberty e Abraham Benítez.